Bueno, boas tardes. Moitas gracias por vir. Hoxe estamos pouquiños, a pesar de que coido que a charla, me parece que temos, é moi interesante, porque temos aquí a dos rapaces novos, moi emprendedores, para mí vou ver con moitísimo mérito polo que están facendo, seguro que polo que seguirán facendo acadarán éxitos importantes e, ademais, están facendo moito en favor da cultura de noso, da cultura galega e das letras galegas. Tomás González Zajola e Fernando Cimadevila teñen un montón de cousas en común, ademais de ser amigos, pois teñen unhas inquedanzas, coinciden moitas inquedanzas, por exemplo, en inquedanzas musicais, en inquedanzas literarias, e os dous son escritores, os dous son músicos, e os dous son editores. Tomás empezou hai tempo nesta teima da edición de libros en galego con unha editorial que se chama Urco, Urco Editora, dedicado a publicar libros de fantasía, de ciencia ficción, e un dos libros que publicou con éxito esta editorial é un libro de Fernando Cimadevila, que é O mundo secreto de Basilio Holden. E non sei se a partir de aí xa tiñan outros proxectos en común, pois decidiron crear, eso xa non lo contarán eles agora, decidiron crear unha nova editorial que se chama Contos Extraños, que se chama así porque está inspirada naquelas revistas tipo pulp que se publicaban en América na primeira mitad do século pasado, e copiaron incluso o nome que tiñan, porque era Weird Tales, é dicir, Contos Extraños, en aquel momento, verdad? Eu non me vou estender demasiado porque quero que eles falen e que teñan tempo bastante para facelo. Solamente quero decir unha cousa sobre Tomás, sobre Tomás. Despois lerei as biografías de ambos dous, pero quero dicir unha cousa sobre Tomás que non podo dicir de Fernando porque non o coñecía daquela, que é que Tomás foi alumno meu. Foi un destes alumnos que os profesores estamos deseando ter, non? É un alumno que tiña unha aplicación extraordinaria, pero que ademais tiña unha relación fenomenal cos amigos, cos profesores, con todo o mundo. Acabou con brillantemente a etapa de secundaria, sendo premio extraordinario de bacharelato, chamábase. Sí. Premio extraordinario de bacharelato. E despois perdí a pista, aínda que volvín a atopar un pouco máis tarde, cando buscando nunha biblioteca, nunha librería, pois atopei un libro que o traductor saltoume a vista, o nome do traductor, que era Tomás González Joven, que era O bosque dos raposos aforcados. E unha anécdota que quería contar de Tomás é que cando tiña a edad por os 11 ou 12 anos, resulta que do noso colexio fixemos todos, participou todo o colexio, fixemos unha curtametraxe para a televisión española que se chamaba Salvemos o medio ambiente, na que pois, todo o mundo facía o seu papel, a maior parte estaban facendo bulto, lóxicamente, pero a anécdota é que xa naquele momento o responsable da música daquela curtametraxe era Tomás, que ademais o vídeo empeza cun rap que é da súa autoría total e remata cunha canción dunha música coñecida que era de Sergio Dalma, ao que ele lle puxo unha letra axeitada ao tema que estábamos tratando. Eu trouxe ese vídeo pasado a un DVD, estuve intentando poñelo para que o vísedes, resulta que é unha calidad malísima, casi non se oía, E non decidiu non poñelo porque non valía a pena. Vou ler agora as biografías de Tomás e de Fernando e logo xa lles cedo a palabra a eles. Tomás González Arjola licenciouse en Filoloxía Clásica pola Universidade de Santiago e fixo un doutoramento en Teoría da Literatura e Literatura Comparada, tamén pola Universidade de Santiago, especializándose en nacionalismo literario e poesía épica do XIX nas periferias de Europa. En 2007 funda a empresa de servizos editoriais Edicer, da que xorde Urco Editora, empresa dedicada á edición de obras de fantasía en lingua galega. En 2008 funda Sacauntos Cooperativa Gráfica, unha imprenta digital especializada en impresión de libros a demanda. E en 2011, Contos Extraños Editora, un selo editorial de tipo cómic. Como traductor de lingua finlandesa, asina as obras O bosque dos raposos aforcados e O muiñeiro ouveador, de Arto Paasilinna, e Purga, de Sofi Oksanen. Como traductor de lingua inglesa, asina, entre outras moitas, O Corvo, de Edgar Allan Poe, A Casa no Confín, de Hodgson, A Gorida do Verme Branco, de Bram Stoker, e A Praga Escarlata, de Jack London. Todas elas publicadas baixo o selo de Urco Editora. Agora mesmo áchase traballando na traducción das obras completas de Lovecraft e da biblioteca completa de relatos de Conan o Bárbaro, de Robert Howard. Como escritor, ultima agora a súa primeira novela longa, Galiza Mutante, Poder Nuclear. No mundo da música pasou Tomás por varios proxectos en diferentes estilos. Agora toca a guitarra rítmica en Ixion, un grupo de hard rock inspirado nas bandas de rock melódico dos 80 como Whitesnake ou Kiss, do que é cofundador. El e Cimadevila tiveron un proxecto lúdico musical chamado bucaneros.com alá polos comezos da década pasada e gravaron algúns temas, entre eles unha versión do tema de animado de Never Ending Story, na banda sonora do film homónimo. Fernando Cimadevila dende sempre tivo unha estreita relación co mundo do fantástico. Rexentou Aurin, librería dedicada á literatura fantástica na Rúa de San Pedro, Compostela, publicou a súa primeira novela, O mundo secreto de Basilio Holman, O ladrón de soños, baixo o selo Alcaián, de Urco Editora, en 2011, e prepara agora a segunda entrega desta saga fantástica. En 2011 funda Pragma Distribuidora, selo de distribución de libro galego que promociona editoras como Urco, A Través, Abrente, Corsarias, Edicións da Galiza ou Barbantesa. Dende finais de 2011 coordina o traballo editorial de Contos Extraños Editora, selo editorial do que é cofundador xunto con Tomás González Arjola. E na súa faceta musical foi fundador e vocalista da extinta banda de nu metal The Gold Man e agora é vocalista de Os John Deeres, un grupo de rock que se inspira nas bandas de hard rock clásico dos 70. E ademais participou con Tomás no proxecto que antes comentamos. E unha última cousa, nada máis, con relación ao paso de Tomás polo noso colexio. En certa ocasión que estábamos facendo prácticas de manexo de dicionario, eu vin abraiado que Tomás está usando un dicionario inglés-finlandés. E claro, chocoume, explicoume el como era o conto. Non? Pai galego, nai finlandesa, orgulloso das súas orixes, fixeron que desde moi pequeno Tomás falase tres idiomas, galego, castelán e finlandés. Agora tamén inglés, por menos. Deixo vos con eles. Moitas gracias. Bon, grazas, Miguel, pola presentación. Bueno, un placer estar aquí, un placer bueno, poder estar con Miguel despois de tantos anos de ter a pista perdida. E bueno, un placer presentar o noso novo proxecto Contos Extraños ante, bueno, ante un público que non estamos afeitos, non? Normalmente nos movemos moito no ámbito compostelán e saímos relativamente pouco. Entón, pois, vir até aquí para falarvos de Contos Estraños, pois, bueno, sempre resulta interesante e halagador que nos convidases. Ben, eu vou vos falar un pouco de por que xurde Contos Estraños e que é o que está a acontecer, non? Por que xurden cosas como Contos Estraños no noso panorama literario agora mesmo. O panorama literario galego, ao certo que está cambiando muitísimo desde hai 10 anos, máis ou menos, non? Até hai prácticamente nada, éramos unha literatura emerxente, periférica, e tiñamos un sistema literario considerablemente enfermo, caracterizado pola preeminencia de determinados xéneros que nun sistema literario, pois, normal, san, pois existen, pero que non son maioritarios. Falo, por exemplo, da poesía. Non, nos anos 80, nos anos 90, en lingua galega publicouse prácticamente máis poesía que no sistema literario español. Sin embargo, non había prácticamente, bueno, si había, pero non tanto, narrativa longa, novela, e menos aínda a presenza de determinados xéneros que ben porque se consideraban menores ou de pouco prestixio, ben porque non había que non se escribise, pois que non existían, como por exemplo a novela negra, a novela romántica, a novela erótica, a novela fantástica, a de ciencia ficción, etc. Isto cambiou nos últimos anos muitísimo, cambiou tamén porque coa entrada de determinadas tecnoloxías dentro do eido edición, como por exemplo a tecnoloxía de impresión digital, a impresión baixo demanda e todo isto, empezaron a emerxer novos proxectos que mudaron muitísimo o panorama. Non? De feito, agora hai casi cando xa había desde hai uns anos un problema de inflación de libro galego, ahora casi un problema de inflación de editoriais. Eu enterome de que nace unha editorial nova cada semana, prácticamente, non, sin exagerar, é unha cousa terrible, non? E que montou este editorial? Fulano e fulano, ah, bueno, que ese fulano tamén está en outras dúas, non? Porque eu creo que somos catro gatos, pero que nos gustan outras cousas. Temos a teoría de que hai unha máquina destas expendedoras de editoriais. Sí, que metes unha moeda, claro, que sale unha editorial nova. Pero, bon, o certo é que hai nada, falar de algo como Contos Estraños sería impensable. Do mismo xeito que cando montamos Urco, falar de algo como Urco, bueno, tiña unha anécdota a este respecto, que foi cando fundamos Urco en 2007, 2008, fomos a con o noso primeiro distribuidor, presentamos o noso primeiro libro e dixemos: "Mira, vamos a editar principalmente traducción de fantasía, terror e ciencia ficción, non? O noso primeiro título é O Corvo de Poe, temos estas ideas", e o tipo chamou imbéciles. Un tipo que íamos a asinar un contrato de distribución, e dixen: "Vos sodes imbéciles, vos non tes nin puta idea. Que pintades?" Claro, era un señor da vella garda. E bueno, resulta que agora outras editoras máis grandes, si están editando xéneros menores. Hai xéneros, de feito, como pode ser a novela negra, que en lingua galega xa están, bueno, xa son xéneros que están perfectamente asentados, que funcionan, que venden muitísimo, cousa que hai uns anos era impensable. Esperemos que a fantasía o sexa en breve. Por exemplo, si lle botamos unha ollada rápida aos libros máis vendidos de un sistema literario san, como pode ser o español, como pode ser o británico, como pode ser o francés, nos 10 libros máis vendidos sempre hai varios que están relacionados co fantástico, sexa pois máis tirado ao terror, a ficción, a fantasía clásica ou o que for, pero sempre hai algún libro deses e, por exemplo, pois no Reino Unido, non sei agora mesmo, pero hai nada, os libros máis vendidos eran Harry Potter, e bueno, Harry Potter destronou como autor, bueno, J.K. Rowling destronou como autor máis vendido no Reino Unido a Terry Pratchett, que tamén é un autor de fantasía. Entón, bueno, que sigue ostentando o título de autor máis roubado nas librarías do Reino Unido, por certo. Pero, bon, ao que ia é que, bon, que o feito de que aparezan esta clase de proxectos como foi Urco no seu momento e como é Contos Extraños agora significa que algo está mudando. E o feito de que un Contos Extraños estea funcionando, que non é algo que dices: "Buah, pois vendemos 20 libros de un título e nos quedamos aí tan contentos por publicar". Non, realmente Contos Extraños está publicando e realmente cando coñeces as cifras de vendas de outras editoras pois con prestixio e con tempo, no? Eu, por exemplo, que teño unha imprenta e imprimimos libros a moitísima xente de nome, sei o que imprimen. E aquí na Galiza, desgraciadamente, nos últimos anos, prácticamente ninguén imprime 2000 libros. As tiradas, estamos falando de 300 cousas polo estilo en editoras grandes tamén. Non digo, evidentemente, Manolo Rivas vende moito, pero hai moitísimos de editoras grandes, pois, novidades, pois, entre 200, 300, é normal. Contos Extraños están esas cifras, agora mesmo tamén, non? Entón, pois, creo que o feito de que, bueno, nos poucos meses a cousa chegue ao que está chegando, pois é significativo de que polo menos algo está mudando e de que algo, pois, home, non sei se estamos facendo ben, se estamos facendo mal, pero polo menos algo estamos facendo e algo estamos movendo. E xa a respecto de como xurdiu, como funciona, xa vos fala agora o compañeiro Fernando. Aquí a pregunta non é esa. Pois, como xurdiu, como xurden todas as cousas, non había alcohol polo medio, non estaba nun bar, o típico que dis: "Vamos facer tal proxecto, vamos facer tal". Hai xente que o que comentamos sempre, sobre todo os autores e tal, que teñen moitas ganas de facer cousas, non somos máis bueno, kamikazes, non? Como soe decirse, porque nós o decimos e logo por riba o facemos. Tomás tiña todos os medios ao seu alcance por as súas empresas, tanto por Urco como Sacauntos a imprenta, eu levaba a distribuidora, co cal tiñamos o canal de distribución, e dixemos: "Bueno, temos as papeletas, imos intentar facer algo diferente a Urco", que sobre todo era o proxecto de Tomás, non? De dicir, Urco aí ven, bueno, unha editora sobre todo de traducción, de clásicos, ten algúns autores tamén de aquí, como a Liña Alcayán, que publiquei Basilius Hoffman, que foi bueno, o primeiro proxecto así que tive con Tomás en relación ao literario. Os musicais xa levaban bastantes anos, sí. Decidimos sacar, pois, en principio, esta publicación que se llama Contos Extraños, que foi o primeiro proxecto. Máis que unha editora, queríamos sacar unha publicación que englobase varios autores. Como podeis observar, bueno, pois que o teñades ou coñezades, Contos Extraños trae, pois, o primeiro, o segundo, entre 10 e 11 relatos, novelas por entregas, de autores galegos, ou polo menos afincados aquí en Galiza. Por que queríamos facer isto? Bueno, primeiro porque vale, o xénero literario de fantasía, de terror, pois bueno, xa estaba máis ou menos asentándose gracias a Urco, as traduccións e tal, pero dende logo había un oco enorme dos autores, que pasaba cos autores de fantasía galegos, os de terror, os de ciencia ficción, algún. Sí é certo que hai algunhas publicacións aí perdidas en algunhas editoriais máis grandes, de fantasía épica, por exemplo, creo que só está considerado un libro que se considera no 2007, foi a primeira novela de fantasía épica, cando un xénero que hoxe en día está en auxe, bueno, desde fai 10 anos, ca chegada do Señor dos Anéis, agora ca serie esta de Xogo de Tronos, e con 50.000 cousas máis. Entón, claro, estes autores, dixemos: "Que pasa aquí? Non hai autores, só hai a máquina de editores, non hai máquina de autores de fantasía", o que? E decidimos, pois, crear eso, este proxecto, que Contos Extraños, nós ahora lle chamamos Contos Extraños PAL, para diferenciar un pouquiño de Contos Extraños a editora, non? Presentamos o proxecto, buscamos autores, a través, obviamente, das redes sociais, porque hoxe en día é unha ferramenta fundamental, ainda que nos rompe un pouco a cabeza, parece que nos vai perder o tempo a nivel persoal, pero como ferramenta de traballo moi importante. Lanzamos a chamada e tivemos moita sorte porque empezaron a responder, pois, bastante xente. Neste momento temos un nutrido grupo de autores que demostraron xa unha boa calidade e que ademais, número tras número e relato tras relato, se ve que realmente se esforzan por mellorar, por facer do seu traballo algo millor, atendendo os consellos, atendendo os compañeiros, bueno, eso falaremos millor logo. Ahora vamos o que nos atañe, outra ficha. E nada, decidimos sacar esos Contos Extraños PAL, unha publicación trimestral, temos o número 0, o número 1, vai sair ahora en maio o número 2. Bueno, o número 0 un pouco máis xenérico, o número 1 está dedicado á memoria de do mestre do terror Lovecraft, o número seguinte, o número 2, estará dedicado á memoria de Tolkien, estará baseado na fantasía épica. A través destes novos autores e destes relatos descubrimos que había moito máis. Dixemos: "Ostras, pero xa que temos os medios, xa que montamos todo isto", porque realmente sacar un libriño como este non é o mismo que sacar unha novela como esta. A diferencia é que dá 10 veces máis traballo, porque non é un autor, son 10, 11 autores, 4 ou 5 ilustradores, hai que tratar con todos eles, hai que, bueno, ler máis que seleccionar entre moitos relatos que envían. Entón, claro, nos dimos conta que realmente había xente que escribía, xente que comezou a mandarnos, enviarnos novelas, e dixemos: "Bueno, xa que temos os medios, vamos a apostar pola liña editorial Contos Extraños", e ademais, aparte do noso buque insignia, que sería esta publicación trimestral, imos sacar outra serie de proxectos, como que está, por exemplo, a primeira novela que publicamos, a primeira única de momento, o mes que ven quizáis saia unha nova, e esta primeira novela longa, que é O morador da fenda, fantasía épica, pura e dura, a primeira parte dunha triloxía que é Os abismos da noite eterna. Como toda boa novela de fantasía ten que ser, bueno, fantasía épica ten que ser unha triloxía, non sei por que extraño motivo, a xente lle meteu na cabeza. Desde que chegou Tolkien instaurou triloxías e xa está, todo o mundo sabe a triloxía. E, por certo, que está corrixida por Miguel, a quen lle temos que agradecer profundamente a corrección express, que foi rapidísima e magnífica. Sí, porque senón Si non, non estaba ainda aquí. Non estaba aquí. Bueno, tanto porque xurdiu o proxecto, supoño que xa vos queda aí máis ou menos claro, foi un pouco derivado desa inquietude de Tomás despois de Urco de decir: "Ois, tamén hai fantasía, tamén hai terror, tamén hai ficción científica, ou polo menos ten que haber". Vimos dar unha oportunidade, a verdade é que a oportunidade que dimos, a xente responde moi ben, sabemos que hai xente que aínda non coñece o proxecto, e que iremos descubrindo co tempo, porque estamos seguros que hai moitos máis autores e xente que quere publicar, que quere facer este tipo de cousas. Non só notamos a boa resposta dos autores, senón tamén do interese da xente. Cando saíu Contos Extraños, a ver, publiquei en maio O Mundo Secreto, maio do ano pasado, e bueno, pensei bastante por el, fixe promoción, tal, bueno, fun sacando máis ou menos cousas, ao final, por sorte, foi indo para arriba excepcionalmente ben, pero tive que facer bastantes cousas. O día que sacamos Contos Extraños, non, antes de sacarlo, dixemos: "Si, vamos facer unha editorial que se chama Contos Extraños, que vai ser de autores de aquí, vai ter terror, vai ter ciencia ficción, tal". Só dicindo iso, chamaron directamente da Galega, en plan: Como iso? Non pode ser". Chamaron dos medios, empezaron a preocuparse e dixemos: "Bueno, isto é bastante inaudito", porque xeralmente tes que andar detrás deles, mandando notas de prensa, pedindo favores e suplicando para que te faga un pouco de caso. Tal é así que cada vez que sacamos un libro, bueno, por lo menos ata agora sucedeu, Morador da Fenda, 2 semanas antes xa estaban chamando tamén que querían entrevistar o autor e que querían o libro, ni sequera estaba na rúa, pero por que se xerou todo este interese? Non sei, quizáis realmente existía un oco moi grande, moito máis grande do que nós pensábamos. A xente realmente está emocionada, por lo menos nestes primeiros meses. Comenzamos en novembro, levamos catro publicacións, estamos a punto de sacar a quinta. E realmente tanto os autores como o público respondeu ben. Que sucederá no futuro? Pois non o sabemos, esperemos que vaya máis, chegar a un punto onde se asente, pero se conseguimos crear, ainda que sexa unhas bases pequenas, porque tampouco neste sistema literario precisamos un público masivo, precisamos unha cousa enorme. Simplemente cunha pequena base de seguidores, unha xente que apoie este proxecto, pode perfectamente pervivir o tempo que faga falta. Non precisamos grandes medios, nin lanzar grandes tiradas, nin temos grandes custos, co cal é algo bastante, por decirlo dunha maneira comercial, rentable, con poucos medios, con pouca xente que realmente o apoie, polo menos ata agora estamos medrando bastante ben, esperemos que a finais de ano estemos case asentados definitivamente. A ver, estamos tentando, pois iso, con este tipo de charlas, pois promocionar o proxecto e por lo menos darlo a coñecer. É o que realmente neste punto máis nos interesa, que a xente que coñece o proxecto transmita de: "Ois, mira, hai un editorial que busca autores", porque nós seguimos buscando e seguimos dicindo: "Ois, Autores, tanto escritores como ilustradores, que nos envíen os seus proxectos e que nos estamos abertos a publicar. Sí, a este respecto, algo que non comentei antes, pero que nos estamos facendo e que está facendo moitísima xente, que está saindo agora nova, é intentar mudar o paradigma da venda, da distribución, da edición de libros galegos de xeito, non? Eu é algo que levo xa, no que levo pensando xa desde hai máis de un ano e que me gusta definir como edición de guerrillas. Que edición de guerrillas? Claro, nos vivimos en un país moi moi pequeno, no que os compradores de libro galego son poucos e casi por desgracia os coñecemos, a maioría, porque cando fas feiras vas ao Culturgal, a Feira de Coruña, a Feira de Pontevedra, a outro chiringo e tal, acaba pasando xente que sabes que non son vendedores, non son compradores, pero van a todo. No? E dices, pois debe haber, non sei, 2.000, 5.000 compradores de libro galego, non máis. 10.000, sí, 10.000. Vamos a ser xenerosos. Unhas poucas son 10.000. Ben, o que acontece é que todas estas editoriais pequenas, o que estamos facendo é iso, estamos intentando mudar de algún xeito a maneira de editar e a maneira de distribuir. Non podemos pensar en traballar como se traballaba antes, como funcionan as grandes editoriais, de pois, avasallar por tirada, avasallar por distribución, encher escaparates. Nós non podemos encher escaparates, pero sí podemos escoller 10 puntos de venda que son imprescindibles en este país e tratalos excepcionalmente ben, é o que estamos facendo. Contos Extraños, a pesar de que estamos distribuídos por unha distribuidora normal que nos leva pois, a todos os puntos de venda, temos reservados para nós mesmos pois, 10 puntos de venda que cuidamos dunha maneira especial e nos que os propios libros nos apoian, nos coñecen a cara. Iso, pois nun sistema literario como o español é prácticamente imposible, porque os editores non coñecen os libreiros, porque claro, tens que percorrerte todo isto do español, que é bastante grande. Na Galiza, pois, home, a Gonzalo de Cartabón podemos coñecer, a Pablo de Couceiro e a catro máis, non? Ao final, todos nos coñecemos porque vivimos nun país moi pequeniño. Outra cousa que comentaba antes, por exemplo, a impresión baixa demanda. Nos podemos imprimir 40 libros hoxe e que mañá empecemos a feira de ali e o fin de semana que ven que comeza a feira de Compostela, se nos damos conta de que ou a media feira nos damos conta de que nos están quedando catro exemplares de un libro, pois imprimimos 20 máis en media hora. Iso é, bueno, en media hora porque a imprenta é a casa, non? Non? Pero bueno, digo que se pode facer, é factible, é barato, non hai stocks, non hai tal. E estamos sempre moi ao corrente do que está acontecendo, non? Das diferentes mudanzas do mercado e tal. E nós, como non temos prácticamente nada que perder, ou moi pouco que perder, podemos virar rapidamente, non? Nós somos a lebre, as grandes editoriais son o elefante. As grandes editoriais, por onde pasan, arrasan. Pero agora mesmo, tal e como está a crise, tal e como están as axudas institucionais, que este ano para a edición foi un auténtico pau, nós podemos dicir, pois tiramos por aí. Unha editorial grande que ten 20 nóminas detrás, pois non podo dicir tiramos por aí, unha editorial grande, ten un tempo de resposta, é unha especie de Titanic, non? Necesita empezar a virar 10 millas antes de ver o iceberg para ahora que está no aniversario está de non? Pois iso é o que acontece, non? E, por exemplo, cousas como ter 10 librerías de man, ter un grupo de suscriptores, por exemplo, que é algo que funciona en Urco, que o fixo por primeira vez Espiral Maior. Espiral Maior foi a primeira editorial que funcionando por suscriptores, e agora, pois, despois de Espiral Maior foi Rinoceronte, despois de Rinoceronte Urco, despois de Urco Contos Extraños, e despois de Contos Extraños, bueno, Houdini Moon, que acaba de aparecer, editorial nova, tamén de Compostela, como casi todas, que tamén funciona por iso. Que son os suscriptores? Pois son xente que se compromete a mercar un ou cinco ou todos os títulos ou unha línea en concreto a cambio de pois, un trato especial, pois uns regalos, un Contos Extraños personaliza as edicións, Espiral Maior recoñece todos os escritores na última páxina. Tamén. Ah, nos tamén. Nos facemos todo. Rinoceronte fai un 10% de desconto, Urco fai un 10% de desconto e envía os libros gratis a casa, pois con eso, non? Como falamos de economías tan pequenas, estamos falando desos 200, 300 exemplares, para unha editorial deste calibre, pois o feito de ter 40 persoas, que son as que ten agora mesmo Urco, por exemplo, que merquen pois entre un 50 e un 100% dos títulos que va sacando ao ano, pois supón que claro, que a editorial se mantén, porque os gastos se manteñen simplemente con esas vendas, non? Son pequenas estrategias que podemos ter nesta edición de guerrillas da que estaba falando, non? Pois, suscripción, os libreiros, descontos especiais aos libreiros que temos de man, as feiras, ou mudar esas cousas. Agora mesmo, pois, tamén estamos un grupo de editores en Compostela facendo cousas porque o mercado se está vindo abaixo, as librerías se están fechando e temos que buscar vías para vender libros. E cales son as vías para vender libros? Pois, en moitos casos, é poñernos na rúa. Que moitos dirán: "Iso é devaluar o valor do libro", porque temos moitas veces esa idea romántica do libro, non? Da libraría como espazo sagrado, sobre todo os que nos gustan os libros, a libraría como espazo sagrado e tal, e a fin de contas, coa inflación de libros que hai e tal como funcionan os libros, para ben ou para mal, son un ben de consumo, e se a xente non vai ás librerías, pois vamos a levar os libros a xente. Si hai que levar os libros á praza e facer pois unha iniciativa como que fixemos en Urco o ano pasado de 15 pubs da zona vella de Compostela que durante un mes, en vez de poñer un pincho de tortilla, puxeran un libriño minúsculo que lles dábamos por 10 céntimos, pois se hai que facer iso para vender libros e para que a xente lea, hai que facer iso. E xa está, non. E é precisamente o que estamos facendo, tanto con Contos Estraños como outras editoras. Bueno, que falabas das librerías, ahora que me lembro. É certo que a cousa está mal, que hai librerías que pechan e tal, pero que falamos sempre, que son librerías e que son ferreterías de libros. Porque non é o mismo, a xente, hai algunhas librerías, moitas, por desgracia, moitísimas, que din que poño o escaparate cheo de bestsellers e non vendo. Bueno, pois se queres, vais un monte unha ferretería que está, pois aí os martelos e os destornilladores e que se venden sós. Porque hai xente que pensa eso, que os libros teñen que se venderse sós, como son bestsellers, como son moi coñecidos, que vendan os autores, que vendan as editoriais. Eu poño unha estantería e xa me chega. Ese é o gran error, de feito, non vou dicir a librería, pero eu lle preguntei este Nadal, porque todo o mundo se me estaba queixando: "Pois está moi mal este Nadal", eu lle preguntei: "Oye, que tal?" Unha librería moi pequena que non ten bestsellers. E se ten, ten moi poucos escollidos porque realmente lle interesa. E xo, ah, mellor que o ano pasado, é imposible. Sí, mellor que o ano pasado. Por qué? Por qué? Porque ten a súa clientela fixa. Porque esa xente non enche as estanterías vendendo bestsellers e que se venden sós, non. Esa xente recomenda. Cando entres pola porta, saben os teus gustos, saben o que che interesa, poden recomendarche, organizan eventos, organizan actividades e crean na librería un espazo, un lugar lúdico, un lugar que non é só unha estantería e catro paredes, sabes? Que é un lugar onde te sintes a gusto, onde encontras xente coñecida e venden os libros que eles queren. "A mí me gusta este libro, vou vender", lo recomendan. A xente queda contenta, volta ao día seguinte: "Que me recomendas? Que actividade esta semana?" Todas as semanas fan actividades, todas as semanas fan un montón de cousas e crean realmente un espazo onde non son clientes, xa son amigos e xente de confianza, non? Ahora, se usamos todos o sistema FNAC, bueno, xa veremos canto aguantamos, porque se o sistema é, vamos poñer pilas de libros ao teito e que cando a xente entre, "Oh, ten que ser moi bo que chega ao teito, este non, que só chega ata aquí". Ou mellor vendeu moito. Claro, se o sistema logo a xente merca eses libros e moitas veces pois queda decepcionado ou di tal, ou acaban pasándose o ebook, ese tipo de cousas. Entón, claro, tamén hai moito sistema de traballo que comentaba Tomás que falábamos que, a ver, é unha pena que peche librerías. Eu tive unha librería, tive que pechar pois, o comezo da crise. Eu tiña unha librería especializada e realmente se notou un baixón enorme. Pero mellor que eu non o vai dicir ninguén, non é unha pena realmente que peche unha librería, porque a mí dá pena, pero en algúns casos casi que o merecen, porque non podes vivir eso. En todos os sistemas literarios hai parasitismo, non? Entón, claro, cando te dedicas a parasitar, tarde ou temprano vai te vir a vacuna e vai eliminarte. Entón, O que comentabas, a similitude entre a lebre e o elefante. Mentre unha editorial grande tarda moito en mirar, decidir que facer, que non, unha librería pequena, unha editora pequena, pode tomar esas decisións moito máis deprisa e, por sorte para nós, moito máis sen pensalo, porque se te das un golpe, bueno, como moito nos caemos, poñémonos unha tirita, nos levantamos e seguimos. Unha grande, se dá un golpe moi forte, millor non se levanta. Claro, e a eso se suma en un sistema literario bueno, unha especie de pacto así medio de silencio ou extraño, non?, que houbo entre os últimos anos do franquismo e até agora, co mundo editorial, por parte da Xunta e co mundo editorial, que era a super subsidiar todo, non? Todo o que é cultura galega é bon porque é galego, entón vamos a subsidialo moitísimo. No mundo editorial, iso traduciuse, bueno, hai subsidios, non estou en contra deles, de feito, Urco recibe, Contos Extraños me recibe un, e está moi ben. Hai subsidios que son moi útiles, por exemplo, o subsidio de traducción, eu creo que en cualquier lingua é fundamental, porque para as literaturas emerxentes, como as literaturas periféricas, como a galega, é fundamental dotarse de literatura foránea traducida para desenvolver a túa propia literatura. Hai subsidios a traducción, funcionaban bastante ben, agora a saber como van, pero bueno. Pero sí que é certo que chegou un punto no que había tanto diñeiro, e sobre todo diñeiro en compras de libros, non? Tú imprimías 1000 libros, 1000 Apalpador versus Papá Noel, presentabas á Xunta e a Xunta dicía: "Compro 200". Está ben, compras 200 libros, van para a dotación de bibliotecas. No fondo, bueno, ahora están indo, tardan 3, 4 anos en ir para bibliotecas. Se quedan pacendo en un almacén que hai no Polígono do Tango, en Compostela, un almacén que está cheo de libros desde hai muchísimos anos porque non se movían, simplemente, con diñeiro público se compraban libros editoras e se quedaban ali. Entón, os editores calaban porque recibían pasta e recibíamos pasta. E bueno, e a Xunta distribuía algúns, regalaba outros, non se sabía que pasaba con eles, non sei se os destruirían incluso, e eso. Entón, había diñeiro. Mentres había diñeiro, non había problema. E a Xunta mercaba absolutamente todo. Pero todo, todo. Agora vos explicades porque hai libros con 10 poemas que valen 24 euros. Que aconteceu? Que cando o que necesita o libro galego, por exemplo, un dos problemas do libro galego é que é caro. É caro porque se vende moi pouco. E se vendes pouco, tes que gañar máis en cada libro porque editar un libro é caro, porque hai que pagar maquetadores, correctores, diseñadores, imprenta. Editar un libro é caro se vendes pouco. Entón, os subsidios sirven, entre outras cousas, para que poidas vender a menor prezo e a xente merque máis. Cal é o problema? Que, bueno, que non sei por qué, temos o país que temos e algúns, non vou dicir nomes, fixeron a conta ao revés e dixeron: "Hostia, é que un libro que estou vendendo agora de 10 euros, se Xunta me compra 200 libros de 10 euros, pois son 2000 euros. Pero se en vez de 10 lle poño 22, a Xunta comprará igual". Sí, a Xunta comprará igual. Entón son 4.400 euros en vez de 2.000 euros. E iso multiplicas por todos os libros que fas no ano e o resultado é que, claro, nas contas de unha editorial grande, bueno, dunha editorial pequena xa se nota, pero unha editorial grande vos podes imaginar, unha editorial que publica 100 títulos ao ano, vos podes imaginar cales eran esas cifras. Claro, iso que significa? Que hai nóminas directamente e postos de traballo que están perdendo que dependían exclusivamente de eso. Que aconteceu este ano? Bueno, 2000, estamos en 2012. 2010 hubo 3 millóns de euros para compras de libros, que eu estou completamente de acordo con elas si se fan ben e se controla o prezo dos libros, se controla onde van os libros en as bibliotecas. Eu estou completamente de acordo cos compras institucionais que as hai en todos os países. Hubo 3 millóns de euros. O ano pasado hubo 1.600.000. Este ano hubo 500.000 euros. Chegaron esta semana as compras. Chegou a cartiña a todos os editores esta semana. Até o ano pasado compraban todo. Todo o que presentabas compraban. Este ano compraron entre un 20 e un 30% dos títulos presentados. Entón, o que vai acontecer. No, o ano que ven, que vai acontecer? Sí, o ano que ven non hai, probablemente, pero o que vai acontecer de aquí a final de ano e en 2013 vai a ser que o panorama literario, o panorama editorial en este país vai a mudar, pero moitísimo. Vai a mudar moitísimo. Por que? Porque nós, home, máis ou menos vamos vivindo, eu teño unha imprenta, Fernando distribúe libros tamén, bueno, vamos aguantando porque facemos iso, facemos guerrilla. Pero cando aos que fan guerra e os que fan un frente de batalla potente, os elefantes, lles cortan o suministro, que acontece cando nunha guerra che cortan o suministro? Que a guerra vai mal. E iso é o que vai acontecer nos próximos anos, aquí a final de ano e no próximo ano, probablemente. Por iso están xurdindo tantas editoras pequenas e por iso creo que non digo que vayan a desaparecer todas as editoras grandes, pero, bueno, xa se están vendo determinados movimentos que son moi, moi, moi interesantes, como por exemplo que de repente todo o mundo está interesado en vender, en facer outlets de libros que antes se trituraban, por exemplo. É que nos almacéns non cabe máis. Nos almacéns non cabe máis, antes as editoras grandes trituraban os libros, mandaban triturar todos os libros anteriores á normativa de 2003. Vos podedes imaginar os almacéns de Galaxia, ou de Xerades, os libros anteriores á normativa de 2003, non valen para vender. Que facían con esos libros? Almacenados hasta que non cabían os almacéns e despois triturados. Que se está facendo agora? Hostia, se lle sacas 1 euro a cada un, o mellor podes manter dúas nóminas. E iso é o que vai acontecer e están van a acontecer muitísimas cousas. E por iso as editoras como nós, ao mellor hasta sobrevivimos e todo. Bueno, derivamos o tema, pero sí, seguramente en ningún outro sitio vos desvelen os trapos sucios das editoras. Sí. Non digades que dixen. Sí, non, isto está grabado, non, mellor non. Non o emitades, non o publiquedes. E aínda podemos ir falando máis. Porque nos van chegar os señores de negro pola porta. Sí, debemos ir ahora a Lena, xa, o sea, vamos falar desto que lle den a contas. Pero bueno, outro dos motivos, de feito, pola creación e a raíz tamén do que estás comentando. Unha das cousas, ou polo menos do que máis orgulloso estou eu, aparte dos nosos escritores, temos que dicir, claro, que está grabando, de Contos Extraños é que hai xente que vai á librería e o merca porque quere ler Contos Extraños e quere ler o libro en galego e de fantasía porque lle gusta. Eso que en principio é moi sinxelo e máis complicado do que pensades. Por que? Porque dicir, é que non hai lectores de galego, os lectores non caen dos árboles nin de debaixo das pedras, os lectores son nenos que un día medra e deciden ler en galego, libros en galego. Eu recordo nos meus tempos no instituto, bastante alá, que parece xoven, non son tanto. E hoxe en día tamén o vexo un pouco, que non é que non merque libros en galego, non lean libros en galego, é que lle teñen aversión, o sea, se hai un can aí a punto de morderte, saltan antes o can que claro, o libro de galego. Por que se produciu isto? Pois un pouco derivado por que dicía Tomás, había dúas formas de gañar diñeiro vendendo libros, fai 20, 30 anos. Un eran as compras da Xunta, e a outra era vendendo nos institutos e vendendo nas escolas, cousa que sigue funcionando. Entón, cal era o procedimento? Moi fácil. Quen decide que libros se mercan e quen non? Os profesores. Ben, pois vamos crear libros para vender aos profesores. Non para que lle guste aos alumnos, ni para que a xente lea con gusto, ni para tal, para venderlle os profesores. Os profesores lían, ah, moi didáctico, moi educativo, vou no recomendar, o recomenda, o alumno colle, que tostou, uf, un libro en galego, cando o consiguen rematar, pois, enhoraboa, cando non, pero cada vez que había que ler un libro en galego, tal. Pasou un caso, unha anécdota bastante curiosa que me chamou moita atención, unha rapaza, este nada fixemos unha charla sobre un libro sobre de Basilius, unha rapaza de Foz, ademais, me comentou a verdade que estaba ela curioseando pola feira de Foz, a feira do libro, colleu o libro e mirou por detrás e dixo: "Oh, que interesante, non me gusta", e dixo, e de repente quedou así e dixo: "No, un momento", volveu no coller e dixo: "Pero está en galego", e dixo: Non o entendía". Eu: "Pero que é o que non entendías?" "Non entendía como un libro así pode estar en galego". Por que? Porque ten a concepción que como era interesante non podía estar en galego. E dixen: "Pero eso non ten moito sentido, a lingua non determina o interesante que sexa un libro". Cal é, onde está a raíz dese problema? Pois precisamente neso, en que parecía que os libros había que vendelos os profesores, os docentes, e non se tiña en conta o público en xeral. Se ti tes un sistema literario onde non tes en conta o público, se non fas caso que a xente lle gusta, porque se pode escribir fantasía, ficción, terror, ser ameno, incluso ser didáctico. Hai xente que non o entendía así, ou xente que escribía para rapaces, para nenos de 12, 13 anos, ou que se coñecía como literatura xuvenil, que non era literatura xuvenil, era literatura adulta máis sinxela, pero non o mismo. Escribir para un rapaz non é o mismo que escribir para un adulto, os temas non interesan da mesma maneira. A moralina, os rapaces non son parvos, acheigan, se empezas a darlle leccións no libro, o rapaz vai dicir: "Mira, xa sabes como son, non? Que basta que digas unha cosa para que fagan o contrario". Cal é o problema? O problema é que saían do instituto, saían da escola, e dicían: "Os libros en galego son un coñazo". Claro, que ten que ver a lingua con que os libros son un coñazo, non? Entón, eso acabouse pervertindo de forma de baixan as ventas da Xunta, non vendo libros. Non, os institutos cada vez compran, mercan menos libros porque non teñen cartos. E os lectores saen do instituto e non van ás librerías a mercar os meus libros porque, vale por Dios, xa tive bastante no instituto con aguantar ler estos. Entón, claro, un círculo vicioso que ao final, se non creas lectores agora, non os terás no futuro. E por iso os comentaba que realmente da algo de que estamos orgullosos, Contos Extraños, a editora en sí, é dese xeito, desa razón de ser, non? De que hai xente que merca Contos Extraños por gusto, porque di: "Ah, en galego, voume atrever", merca un, gusta o seguinte, rapaces, os que digan, bueno, este libro para nenos de 8 ou 9 anos, que digan: "Ah, pois me gustou moito", así non me ven. Os libros infantís, sí, quizáis, estén mellor enfocados e gusten máis. Pero hai un salto aí de idade que entre os 9 e os 17, 18 anos non acaban de captar o lector, non, realmente non engancha, non hai un boom que digas: "Ostras". Mira, infantís realmente hai uns, os famosos Bolechas, os, me gustan os Bolechas, cantos libros sacaron os Bolechas? A patadas, se venden a patadas, e os nenos lles encanta. Tamén é verdade que nesa franxa de idade é a máis complicada, porque os rapaces chegan a un punto onde leen 12, 13 anos e de repente desaparecen. O chegar aos 19, 20, moitos, tipo Guadiana, non? Voltan a aparecer e retoman a lectura. Pero que pasa? O problema é esa franxa, que non podes perder lectores durante esa franxa, porque se non chegas, e ao mellor recuperas o 10%. Se tiñas 100 lectores, agora tes o 10%. Inda, recuperando simplemente un 10% máis sería un 20, sería o doble, sería enorme. E cun doble, imagina que en vez de haber 10.000 lectores en galego hai 20.000, o sistema non funcionaría igual. Porque falando en pequenas cantidades, é o que decía Tomás, non é o mismo publicar, imprimir 1.000 libros, imprimir 300. Se imprimo 300, e vendo 30, 40, 50, salvo o cupo. Se imprimo 1.000, preciso moitos máis. Se teño 10.000 lectores e imprimes 1.000, significa que os 10.000 lectores tens que vender o 10% da tirada. É casi inimaginable. É como se no Estado español hai 40 millóns de lectores e dis: "Bueno, pois se hai 40 millóns, vou sacar as tiradas de 500.000 libros en 500.000 ou de millón en millón". Entón, claro, quedamos ante iso. Bueno, nada, aparte do que vos comentaba, que se pode reflexionar sobre iso, se tedes irmáns, fillos, netos, que vos dedes conta que esa franxa de idade é moi importante. É certo tamén, porque hai xente que mo comenta, hai rapaces que outro día estive nun instituto que decían é que claro, chega un punto onde nos mandan tantos deberes, tanta presión, que si temos tal, que si temos cual, non teñen tempo realmente para ler. Ahora se está poñendo bastante moda nos institutos que poñen uns minutiños a semana para ler, coñezo escolas que ponen 20 minutos, outras están poñendo xa media hora, 2 días. A verdade me parece, non se me había ocurrido, me parece unha iniciativa estupenda, porque moitas veces o maior problema é coller o libro, abrilo e ler a primeira páxina. Maioritariamente a xente se lle interesa tal, pasa a segunda por curiosidade, pasa a terceira, se lees un capítulo, xeralmente a xente quere saber como remata o libro. O problema é coller o libro nas mans e abrir. Ese é o maior problema. É como para calquera cousa, como para sentarse diante do ordenador e poñerse a escribir, que estás remoloneando aí dando 50.000 voltas e dicindo: "Bueno, vou merendar porque se no estómago cheo non teño combustible". Entón iso, que ese pequeno paso que están dando os institutos e algunhas escolas pareceme bastante interesante e que ao fin e ao cabo o panorama literario ten que cambiar porque haxe un público e porque a xente o pide, non porque a xunta te merque libros ou non porque os profesores estén mercando libros, porque chegará un punto, como está pasando agora, que se está pechando e non dá para todos. O bo e o malo deste problema, tanto aquí como a crisis en xeral, que algo bo hai que sacar de todo o malo, non? O que comentamos antes, están surgindo moitas iniciativas, a xente está agudizando o inxenio, a xente di: "Ah, pois agora non teño traballo, que fago?" Ah, pois xa non é tan fácil como antes, que fago? Dentro do malo de todo este problema que temos económico no país, dentro do malo bo é que a xente está agudizando enxeño, están salindo cousas moi interesantes, habendo máis movimento, e esperemos que polo menos sirva para algo bo no futuro. Se conseguimos asentar este proxecto, igual que outros pequenos editores tamén asentan os seus, quizáis dentro de 10 anos teñamos un panorama literario moito máis amplo, de maior calidade e con moitos máis lectores. Ana, comenta algo xa, non te último. Bueno, pues, casi xa non teño nada máis que comentar, si tedes facemos as preguntas. Sí, non, comentamos un pouco máis sobre Contos Extraños, así a grandes rasgos, o que vos comentaba, que temos publicado ata agora, Contos Extraños, este é o número 1, este é o 0, esta publicación de relatos, non? Relatos curtos, novela por entregas, eu non me lembro cando había novelas por entregas, pero sei que había novelas por entregas. Xente que lle gusta, xente que non, pero bueno, en xeral dixeron que era bastante divertido, é como ver un capítulo de televisión, non? Continúa, por lo menos te mantén enganchado. Logo temos unha liña, esta liña de Contos Extraños para nenos frikis, unha liña infantil entre 7, 8, 9 anos, que intentamos facer cousas realmente pois divertidas, un pouco máis gamberras do normal, non algo tan cursi como podía ser algunha editora. No fondo, nos estamos preparando para que non teñamos fillos, para convertirlos nuns frikis como nós. Sí, para eso se chama para nenos frikis ou, como dixo algún, para adultos moi moi frikis, non? Pois é unha novela esta, por exemplo, pero a liña xeral unha liña así máis gamberra, máis divertida, pero co mesmo tempo, pois, neste caso, por exemplo, pois, temos quebra-cabezas, como sopas de letras, diferencias, ao final deste, por exemplo, tamén nos aparece unha receita de cociña. Supoño que todos coñeceredes a figura do apalpador, non? A estas alturas xa falaría dela. Aproveitamos tamén para meter un pouquiño polo medio pois certa información didáctica que teña que ver pois o apalpador, como apalpador, pois é un xigante carboeiro que vivía no Courel. E que é o Courel? Porque todos dicen, vivía no Courel, que é o Courel? Bueno, aquí comentamos que é o Courel, que tipo de bosque é, que podes atopar ali, animamos a que a xente vaya a visitalo, que son as castañas, que o apalpador trae castañas, todo, sí, son esas cousas que salen daí, pero para que sirven, se facía fariña con elas e tamén se cociñaban con elas, cousa que moita xente non sabe. E pequena información didáctica que pouco a pouco vai nos echando un pouco máis a non só a figura do apalpador, senón a terra mesma, non? A coñecer un pouco máis. E pouco máis o que temos publicado ata agora. Pensamos sacar un libro que se chama Plof, Historia dun globo, que tamén é infantil, non entra na liña para nenos frikis, e que sairá para a semana que ven, esperemos. Esperemos que os autores manden a versión definitiva. Sí, porque os autores esta tarde. Que repasan demasiado, pero bueno, un libro infantil, a ver que tal funciona. E nada, pasamos ás preguntas, xa non nos damos máis a paliza, porque nos como empecemos a falar xa. Sí, non paramos. Menos mal que non hai canos, si non estamos aquí hasta as 2 da mañá. Outro día estivemos de 5 a 9. Había canes, é verdad. Pois nada, unha pregunta. Mira, estos autores que tedes aquí, dices que sacastes en internet, que ibades en, o sea, que entendo que é xente que non publicara nunca. Ah, hai xente que publicou cousas, sí. Xente que a máis coñecíamos. Pois mira, deste primeiro número, bueno, primeiro, o cero. Hai unha novela por entregas que se chama Primeiros, de Fabián Plaza. Fabián Plaza foi o ano pasado finalista do Premio Minotauro, non sei se coñecedes, que é o equivalente ao Planeta, pero de fantasía. O premio de fantasía que saca Planeta, que é o Premio Minotauro. Fantasía e ciencia ficción. Que máis tenemos? Santiago Bergantiño, non sei se coñecedes a Santiago, tamén publicou Con Urco, publicou unha novela que se chama Carmiña Burana, que aínda que o título sone así un pouco xocoso, por certo, a Xunta comprou, creo que simbólicamente, 20 exemplares o ano pasado, nada máis, aí se nota, aí sí que hubo criterio negativo. Bueno, no número tamén está Jorge Emilio Bóveda, non sei se coñecedes, un autor de Ourense, sacou un ensaio tamén con Urco. Sacou un ensaio con Urco que se chama Xanela Escura, tres ensaios sobre el cine de terror, e sacou con Sacou varios. Toxo Soutos tamén un par de novelas agora hai pouco. Pero é verdad que hai autores totalmente noveis. Tamén é certo que, por exemplo, Roberto A. Rodríguez, que é un dos relatistas asiduos de Contos Extraños, publicou no 0, no 1, para no 2, é unha persoa que tivo moitísimo éxito. Coñecedes a rede social de Red de Libros? Penso que non. Bueno, el comezou en Rede Libros, bueno, escribindo algún relato, a xente pois o animou, en plan, ah, que tal. É unha persoa que, aparte de escribir ben, é moi original, os seus relatos son realmente orixinais. Ademais, unha persoa moi apegada á terra, aínda que vive en Tenerife, pero se nota que a bota moito de menos porque é daqui, os seus relatos están moi ambientados aquí. Enviounos unha novela, que é esta, de Morador da Cena. Claro, unha persoa que nunca había publicado nada, e que tiña un nivel léxico e un nivel narrativo que diste: "Por que nunca publicaste nada?" "Ah, é que non enviei nada." É como a lotería, que lle digo a xente, se non xoga non te vai tocar. Entón, hai xente que o ten na casa: Non lle vou ensinar a ninguén", tal, bueno. E sobre todo que ten Roberto de profesión, que se nota, ¿no? Que é un tipo que se levanta pola mañá e se va a escribir. Si, sí, outro día mandou un mensaxe e dixo: "Borreime do Facebook." Eu: "Eso, é que baixa o ritmo literario." Enviou unha foto tamén do seu despacho. O seu despacho é unha terraciña, unha mesa destas de playa, claro, vive en Tenerife, e todo ao redor, bananeros. Señor, pois non sei como te espías para escribir cousas de Galicia, pero bueno, unha persoa que por amor ao arte, pois sae de traballar, escribe 5 ou 6 horas diarias directamente. Despois tamén hai autores que non publican, porque, sobre todo porque, bueno, no Contos Extraños Pal se publica sobre todo conto. Entón, cando escribes contos, é moi difícil que se publique. Cando tes unha novela, pois mandas unha novela a unha editorial e, bueno, pois malo será que en algún lado, si petas a varias portas, non será non escribir en algún lado. Depende dos sexos. Bueno, depende. Agora xa é máis fácil que antes. Desde que apareceron as compras da Xunta é máis fácil, porque como controlan todo. Pero claro, cando escribes contos é difícil. A menos que teñas unha escolma de contos máis ou menos fiados e tal, é complicado. Non son. Si escribes novela ou escribes un poemario, que xa é outra, escribes un poemario, publica calquera, non? Pero bueno. Xa. Intenta publicar poesía non por aí fora. Exactamente. Pero é complicado, entón, cando escribes contos, que fas? Gárdalos nun caixón e non os sabes nunca. Eu penso incluso que se publican máis contos incluso en recopilatorios en galego que en propio castelán, pero en que en castelán, salvo cousas que veñen de fora, clásicos recopilatorios de autores coñecidos, alguén que di: "Nunca publiquei nada, quero publicar este recopilatorio de contos", é inimaginable. Aquí non hai tradición, mira que en Sudamérica, en Argentina, hai muitísima tradición do relato curto, bueno, na Bretaña tamén. Pero aquí nada, igual que o que falábamos outro día dos audiolibros, aquí algo que é un audiolibro, un libro que lee alguén, pois, Estados Unidos, Inglaterra. Está Rinoceronte desde hai 2 anos sacando audiolibros, creo que non os coñece nin os vecinos do local do lado, vamos. Son cousas que non se dan, entón, o que pasaba con contos, non? Que as editoras non ser tan grandes, mirar e dicir: "Bueno, vou enfocar a miña liña editorial, vou sacar algo de contos", custáballes moito. Pero en galego ainda saen, sí que saen algúns. Hai xente que pensa que "Ah, vou facer un recopilatorio de contos que máis sinxelo que unha novela". Obviamente son dous cosas totalmente diferentes. Realmente, traballando neste proxecto te das conta que hai xente moi boa facendo relatos e facendo cousas cortiñas, pero que en unha novela, unha cousa máis longa, pérdese totalmente. Mau quedou a pregunta, eh? Pero cunha máis xa. Mira, paréceme moi interesante o proxecto porque ademais eu teño a mesma idea, que nun momento de crise tamén é un momento de oportunidades para facer cousas novas. De feito, estou colaborando con un rapaz, un amigo meu italiano de Milán, que é un namorado de Galicia. El é dos Alpes, está aquí desde hai 4 anos, ten a moza en Ourense, el fai cine. Agora está facendo unha película, unha mediometraxe, longametraxe, case de unha hora. A está facendo co sistema de crowdfunding, de crowdfunding este. Tamén ten unha experiencia parecida a vosa, no senso que sen chamar os medios, eles foron ali, fixeron entrevistas, e agora están por facer un documental a TVG, tamén tivo bastante éxito, bastante boa acollida en charlas, cando fai unha presentación e tal, en Ourense cada vez vai máis xente, a xente gusta de participar. Falando con el, e outras conversacións que tiven, falábamos diso, de que estamos a vivir como unha época de extinción masiva de dinosaurios. E igual que cando os dinosaurios caíron, foron os mamíferos os que reemplazaron o seu lugar, que nun principio eran ratas, non eran máis grandes que ratas, ou pequenos animais que non tiñan futuro. Cando caíron os dinosaurios, que eran moi grandes, pero tiñan moi pouco cerebro, non digo como unha analogía, pero era así, foi unha nova aposta evolutiva por un tipo de organismos con outros principios, non? Eu creo que estamos a vivir o que podemos estar a vivir unha fase similar a esta, en todos os aspectos, en todos os sectores. No audiovisual, eu creo que cada vez máis, gracias á tecnoloxía que temos hoxe, que ademais é relativamente barata, hoxe calquera cun ordenador pouco máis pode facer case que calquera cousa de contidos culturais, pois creo que é moi interesante nese senso. É un drama a crise por todo o que implica, pero a nivel de emprender proxectos novos e sobre todo centrados nun mercado pequeno, local ou a nivel de Galicia ou digamos máis limitado, é unha paradoxa interesante da esta época de globalización, porque hai como dúas forzas, unha globalizadora, pero despois tamén hai outra moi localizadora, moi regionalizadora dentro do mundo. Despois, falando de aldea global, que mellor sitio, ¿no?, que este para unha aldea global. Pero sí, a mí parece moi interesante por eso. Quería vos preguntar como vedes a posible interacción ou competencia ou non con plataformas tipo Google, que todo eso de autoedición, que cada un, aí prácticamente non existe a figura da editorial. Entón non sei como vedes eso, se vedes puntos de encontro, de choque ou que. Tomás. No, a ver, eu autoedición, que eu teño unha. Sí, nós tamén levamos autoedición. Sí, Fernando distribui autoedicións e eu, pois na imprenta imprimo autoedicións e na empresa de servicios editoriais maquetamos, corriximos, facemos traballo editorial sobre autoedicións. Entón, eu teño un pouco de manía aos autoeditores, non? Porque suelen ser xente con unhas teimas así un pouco particulares. Hai de todo, pero Os psicópatas. Sí, os psicópatas. Non quería dicirlo así, desa maneira. Meu libro imprime, pero non o mires. Sí, exactamente. Pois por eso los Perdón, que dices imprime? Pero non o leas. Sí, imprime, pero non o mires. Non vai ser que Claro, que dices: "Non, mira, este acento está mal colocado". Buah, entón, mellor colles, imprimes e non mires o que hai dentro. Pero bueno, eu, por a miña banda, a ver, as autoedicións, eu creo que é un fenómeno perfectamente normal, sobre todo pola tecnoloxía e tal, e de feito me parece algo completamente digno, lóxico e encomiable, no? Que alguén diga: "Pois non hai ninguén que queira sacar un libro polo que sexa", porque do mismo xeito que Tamén a autoedición, mira, Fran, Que claro. que saca que dixo é que me autoedito e gaño máis. E que iso, E vende libros, eso. Claro, a autoedición hai de varios tipos, non? Hai, por exemplo, agora Contos Extraños publica xente que publica fantasía e hai un poquinho antes Surco, pero 10 anos antes unha novela fantasía, unha novela de ciencia ficción ou fantasía épica ou algo así moi friki, non había que non publicase. Entón, un autor que o quixese faría unha autoedición. Sería o normal, non? O sea, hai autoedicións dese tipo. Non hai ninguna plataforma na que poda publicar isto, non hai ninguna editorial que me convenza ou que quere apostar por mí, pois me autopublico sin problema. Esta autoedición de quero facer un regalo, quero as miñas memorias, que evidentemente só me interesan a mí e os meus familiares, quero pagar unha autoedición, facer 20 exemplares e repartilos entre a miña familia. Me parece precioso e magnífico. E hai autoedición profesional, hai autores profesionais como Fran Zabaleta, que leva a Rede de Libros, ou Stephen King se está autoeditando agora. Dicen que fai perfecto. Sí, hai xente moi potente que di: "Paso de editorial, para iso xa teño un axente literario que me xestiona as cousas e unha secretaria, e vou que me busquen unha imprenta e tal, e vou autoeditar. Non quero ter unha máquina xigantesca detrás, sino que, claro, como se xa son unha máquina, gaño máis autoeditando, non?" Entón, a autoedición é un fenómeno moi, moi complexo. Realmente, restar non nos resta, sobre todo no noso. Sí, o que te iba a dicir, sí que hai en Son galego complementarios. En galego non te resta. En castelán pode ser, tal. Que pasa? Respondendo ao que decías de Bubok. Pasa unha cousa. Primeiro, a xente, o queiramos ou non, en internet, aínda que poida estar moito, todo o mundo sabe que vai a 10 sitios, como moito. E hai xente que vai a 4 sitios. E esos 4 sitios ti podes mirar o historial e ver que nesos 4 sitios estivo, pois, os últimos 6 meses. Ir baixar o libro, se é gratuito, primeiro a xente tamén así. Se é gratis, non será moi pouco. Se teño que pagar, aínda que sexa pouco, Hai dous problemas. Un, o pago por internet, a xente así máis maior ou non tanto, ten reticencias ou ten problemas para pagar, por cal, PayPal ainda non teño conta, non quero dar os meus datos porque non pago, ou se non teño reticencias, non vou pagar 3 euros por un libro que non coñezo de nada, dun autor que non coñezo de nada. O seguinte problema, como leo? No ordenador? Non, ninguén vai querer ler na pantalla do ordenador. No ebook, para iso tens que ter un ebook. Entón, con todos eses problemas que te digo, un detrás de outro, ao final o filtro é tan grande que non supón un problema. Xente que publica en Bubo, xa te digo, en galego, por menos non hai problema. Xente que saca igual en Amazon ou tal, que é curioso, pero mira, coñezo tres ou catro persoas que publicaron en Amazon e dixeron: "Ah, estou de número un, estou de número tal". E dixen: "Como vas a estar de número un de Amazon?". Vas a mirar número un de, por exemplo, xénero, terror, en Galicia, en tal, claro, empezas a meter filtros, claro que estás de número un porque és o único que está. Tamén pode dicir "estou de último". Claro, porque está de último, primeiro e último. Pero a quen lle vas vender iso? Sinceramente, os teus colegas, porque outra cosa, se dis no mercado anglosaxón, se dis en inglés ou tal, sí han saído últimamente cousas. Pero ti como te promocionas? Vas por aí, "descárgate o meu libro", que só a xente non ve cos mesmos ollos un libro impreso físicamente que unha descarga, non é o mismo. Porque unha descarga é algo virtual. Igual aquí claro, haberá que agardar moito tempo para que o libro, digamos, digital estea difundido como libro En impreso. Estados Unidos está difundido, que ten o 8% do mercado, o sea que sabes canto afecta. E se comeu a tapadura. Sí. Eliminou, o que fixo foi eliminar a tapadura. Eliminar a tapadura, eliminar os No, pero libros non que creo. merca xente que normalmente non lee. Eu non creo que sustitúa o libro impreso porque son cousas distintas, pero sí que como complemento tal eu creo que se artellará un pouco así a situación. Sí, é probable. Pasa que moitas veces falamos, eu estou un pouco farto de oír pois, da Asociación de Editores, da industria do libro, nosotros falando de o futuro, o ebook e tal. E claro, que ves que está falando do futuro e do ebook é xente que ten a veces, e como, perdón, por decir unha animalada, ten dificultades para escribir un email, sabes? Entón, a ver, nos vivimos na tecnoloxía, nos criamos na tecnoloxía prácticamente a xente da miña xeración, ou da xeración de Fernando, que é moito maior. Sí, pero eu que son informático, ainda así digo: "Mira, paso de descargar un libro, son informático". Cal é o problema? Que, bueno, o ebook sí, está aí, e autoedicións. Vale, sí, eu teño Kindle, pero Sí, eu non. Pero, que o que acontece? Moitas veces falamos de datos de Estados Unidos. Estados Unidos xa non é significativo para Europa. Moitas veces vai antes. O que pasa en Estados Unidos pasa 5 anos despois en Europa. Pero a veces non é así. En Estados Unidos o que sabemos é que o ebook se comeu un cacho do mercado do libro pertencente á tapa dura. A tapa dura normalmente son os libros, son principalmente bestseller, claro, e xente que regalaba libros. O sea, libros para non ler, non? Básicamente. A xente que merca libros normalmente non merca tapa dura, porque se dis "teño un orzamento de 100 euros ao mes para mercar libros", se merco tapa blanda, merco máis que si merco tapa dura, non? E despois, o noso mercado en concreto galego é tan reducido e tan particular que todas estas cousas é moi difícil que nos resten algo, porque para promocionar o teu libro autoeditas ou sacas en Sí que non digital. restan, penso que suma. Sí, eu creo que Eu o meu libro teño descarga gratuita. Eu penso que non perdí venda, de feito, penso que gañei. Porque o xente que o descargou gustou, me vou regalar a tal, non todo o mercado. Sí, eu estou un pouco farto de oír o tema de a frase moi socorrida desde hai anos no mundo do libro, no? De "non nos pode pasar o mismo que lle pasou á industria da música". Pero si estades facendo o mismo. A ver, o tema de DRMs no ebook, poñer ebooks 2 euros máis baratos que o libro en papel, o sea, que este libro custa 16 euros e vas a vender un arquivo por 14. Iso é que pasa, restanlle o custo de imprenta. E que iso non ten absolutamente ningún sentido. Sí que ten sentido, din as malas linguas, por aí, que o que queren, a ver, a unha editora non lle interesa vender ebooks, non queren vender ebooks, e o fan así un pouco para facer o paripé, porque para que chegue o punto onde haxa tanto pirateo que haxa que tomar obviamente o mercado editorial non pode desvanecerse da noite a mañá, non poden desaparecer os libros así, un país non o vai permitir. Entón, que queren facer? Canon digital, canon para os libros. Me monto un SNAP de libros. Bueno, se existe isto en Maceda. Sí, bueno, pero aínda non está a nivel de tal. Entón, cubrir eso. Claro, dan facilidades para descargar ebooks? Non. Amazon dá certas facilidades, pero é certo que eu fui a mirar un libro e me dicía de 50, vale, digital 9,75. Bueno, pois, haberá que ir a descarga gratuita, porque Claro, é que ou realmente, algo así. ao Ah, final, pero eso porque os prezos do digital están moi por riba do que poderían ser. Porque non lles interesa vender digital, porque queren forzar o mercado para que haxa un colapso, que a xente pirate, que non se vendan libros e que de repente, claro, como pasou ca música, e digan: "Privatizamos a música". Nos estamos montando a nosa plataforma agora para o digital, porque, por exemplo, en Urco, ser unha editorial que ten 4 ou 5 anos, sempre fomos un pouco outsiders, non? E creo que somos, en Galiza ahora mismo, a editorial máis grande que está fora da Asociación de Editores. Bueno, agora non, porque Rinoceronte se acaba de marchar da Asociación de Editores tamén, non? Que isto tamén é sintomático que que queda alguén menos. No, se está desmantelando pouco a pouco, vale? O que acontece é que, bueno, eso, nos estamos montando a nosa plataforma digital porque pasamos dos demais, pois somos así chulos. Con Contos extraños tamén. E, por exemplo, estamos utilizando de ebook, un ebook custa 2 euros, por exemplo, ou podeste descargar toda a colección gótica de Urco, que son 12 títulos, por 10 euros. 12 ebooks por 10 euros é un prezo xusto, 2 euros por un ebook é un prezo xusto. Pero se mercas o ebook de Contos extraños, número volume 1, por 2 euros, e queres mercar tamén o libro en papel, que custa 12, pois o libro vai che custar 10. E se compras o libro en papel por 12, levas o ebook de regalo. Entón, de alguma maneira ligar o que non dicir, bueno, que si me descargan un libro ou si me mercan un libro en digital, non vendo un en papel, é que non, é que son complementarios. Eu estou convencido de que e o que pasa co libro de Fernando, o libro de Fernando é o libro máis vendido de Urco agora mesmo, en un ano. Está en descarga gratuita. Eu creo que o feito de ter o libro en descarga gratuita implica que vas a vender moito máis que si non o tes en descarga gratuita. Porque non é restar, non estás restando, non. Bueno, eu sempre pregunto a un autor, porque o outro día falando con un rapaz que vai sacar o libro, dixo: "Pero como tes en descarga gratuita? Ti non vas poñer, non, o primeiro capítulo e tal, non sei que". Dixen eu: "Ti que prefires? Que te merquen 1000 libros ou que te pirateen 100.000?" Dixo: "Que me pirateen 100.000". "Por que?" "Bueno, porque teño 100.000 lectores". Claro, non mismo ter 100.000 lectores que ter 1000 ventas, ti que fas 1000 ventas? Nada. Tomas aí unha mariscada, se queres, que non vas facer? Pero se tes 100.000 lectores detrás, entón non é o mismo. Falando do tema dos ebooks, vou comentar un pequeno detalle. Na miña opinión, o invento ten unha cousa boa e unha mala. A mala é que é un invento moi cutre, o sea, tecnolóxicamente, se sabedes como funciona o ebook, é a cousa máis cutre do mundo, o sea, é como un telesketch, como estes antigos que había, pois máis ou menos así. Entón, é un invento que vai desaparecer, así que os iPads saian con pantallas en retroalimentación, supoñemos que desaparecerá. O bo, que é como os móviles, fai 15 anos ninguén tiña móvil, fai 10 anos o tiña o 30% da población, agora, pois a xente ten un móvil, dous, tres, eu tive un móvil na miña vida e non teño aquí, podo demostrar. Xente di: "Non, como pode ser así?" Podo, non sei, estou intentando batir o récord Guinness ou algo así. Pero cos ebooks vai pasar o mesmo, porque ao final van regalar nas bolsas de pipas. A mí acabaron regalando, o meu primo regalaron no Nadal, todo o mundo vai acabar tendo un ebook na casa. Que pasa ca tecnoloxía? Pois ebooks igual que cos móviles, xa que o teño, vou usar. Teño un ebook, oh, teño un libro gratis, pois que lean, que lean, que polo menos a xente ten un ebook na casa e lee, se equilibra o mercado, porque se agora lee un 20, un 30% da población e dentro de 10 anos lee un 70% da población, xa volvimos a equilibrarnos, porque polo menos hai lectores, que é o que realmente interesa. Entón, a xente que di: "Non, pois, bueno", pensaban cousas. Se os ebooks sirven para alentar e para facer que a xente lea e colle un libro nas mans, non hai ningún problema. O que pasa é que eu penso que aí ten que haber tamén un cambio, non sei se xeracional ou algo así, porque a min gustan os libros, quero dicir que me gusta ter un libro na man, pasarlle as follas, collelo nun momento determinado, non sei. Que bibliófila como nós, pero miña tía tamén era, miña tía ten 58 anos. O mellor as próximas xeracións, pois que van educadas de outra maneira. Mira, miña tía ten 58 anos, é moi bibliófila tamén, moitísimos libros, pero moitísimos. E outro día aparece un ebook, e eso, ah, regalaron. Que tal? Moi ben, xa non volveu os libros. Por que? Iso é que quería mercarme da caída dos gigantes de Ken Follett, e claro, tiña que poñer un posible. Meteu ebooks, cantos tes aí? 20. Bueno, é unha persoa que é como móvil, ti tes móvil. Sí. Sabes mandar mensaxes? Sí. Vale, pois o ebook é a mitade, o sea, a metade de difícil. O sea, o ebook é encender e elixir o libro, non ten máis. Se sabes manexar un móvil, sabes manexar un ebook. Entón, claro, o que pasa é que o mellor que xa tecnoloxía, xente mellor como nós ou tal, que non se atreve, ata o día que collas na man e digas: "Ah, só hai que facerle así". Pero non é tanto, eu creo que non é tanto pola cuestión tecnolóxica, sino Ah, polo obxecto físico, obviamente, o sea, non o mismo. Ir a unha librería, pasar as follas, Por exemplo, unha novela, a portada, unha novela dache máis ou menos o mismo. Que pasa? Que o que falamos sempre, os libros infantís non teñen sentido, porque ten cor, esta ainda non ten moita cousa, pero ten tapadura, ten troquelados, ten moitas cousas para tocar. Que hai xente que di: "No, é que cos iPads tamén vai ter cor". E dixen: "Si, pois dai ti o teu fillo de 8 anos un iPad de 600 euros". Toma o libro e Eu hai unha cosa que digo sempre, que o formato este de algo encuadernado con un lombo, con unhas follas e tal, ten como 2000 anos, no? Que foi sustituir os rolos. Eu creo que porque aparezcan uns cacharros e tal, non vai desaparecer. Que sí que se vai rexustrar. Vai haber moitísimas cousas que non sallen en papel por fortuna. Por exemplo. Pero é como cando saíron os emails, dixeron: "Se van a acabar as cartas". Eu teño un papel e me dixo: "Hai cinco veces máis cartas nos últimos 15 anos". É que Eso non van. Non van a acabar. Pero, no, claro, pero é certo, a cuestión son a telefonía móvil que vos manda. E ahora os xulgados. Sí. Que pasa? É certo, pero ninguén o prevía. Imagínate que dis: Non inviertas en correos porque as cartas". Non nos correos, é nas empresas, nos traballos. Sí, pero me refiro. Dicía: "Se vai acabar o mundo do papel", e cada vez temos máis papeles. Pero iso, ninguén prevé o que vai pasar. Imagínate que ahora, os ebooks, a xente lee máis, e se aficiona os libros, merca máis libros. O millor é ao revés. Ademais, a ver, hai cousas, por exemplo, a literatura científica, digamos, non? As revistas académicas das universidades, etc., etc., non teñen moito sentido en papel. Os diccionarios en papel non teñen moito sentido, a menos que queiras coller unha tendinite con determinados diccionarios, non? Eso sí que é normal que desapareza, porque hai unha tecnoloxía que se demostra infinitamente superior a ese formato e que extingue ese formato para esos determinados contidos, non? Até agora, pois os diccionarios eran en papel porque non había ningún outro soporte mellor. Aparece un soporte moitísimo mellor que se demostra moitísimo mellor, pois É que iso é algo que me encanta do Kindle. Ti estás lendo no Kindle, non sabes unha palabra, se non esa palabra, e te sae definición. E trae definicións minimal, non sei onde sacar, porque. Pero, por exemplo, cando apareceu o hipertexto, que se falaba moito de hipertexto, cando apareceu internet e tal, de que a nova literatura vai a ser, bueno, me lembro das clases de teoría de literatura, non? Eu di curso de hipertexto. Como era, era a literatura fragmentaria, non lineal, e non sei que, non sei cuánto. E creo que o hipertexto foi algo que non chegou ao ano 2000, é algo dos finais dos 90 e aí se acabou. Siguen falando do libro de Al Gore. Sí, o famoso. É que, pero vamos a ver, unha cousa con links que vas lendo dun lado para outro, vale, está ben, pero é unha curiosidade, porque todo o mundo volve ao que volve, non? Hai cousas nas que funcionan e hai cousas nas que non, simplemente se trata de que se reequilibre. Hai tecnoloxías que evidentemente quedan completamente obsoletas porque cando aparece unha mellor non valen para nada. Pero hai outras que non. Eu creo que o libro e o ebook son tecnoloxías completamente diferentes. O ebook é moi bon para unhas cousas e non é tan bon para outras. Eu non me levo un ebook á praia, por exemplo. Nin a piscina. Na piscina. Eu me podo levar un libro de 3 euros e se se molla e se se enche de area e se fastidia, se fastidiou e xa está. Non me levo un ebook. E a min, que son impresor, ademais, pois gústame, eu son un friki, non? O primeiro que fago é cheiralo para saber se está impreso en offset, en digital, mirar o papel, mirar quen o imprimiu, claro, esas cousas como: "Ostras, non me gusta este libro porque o papel é demasiado blanco". O sea, a min eso pasa, eso nun ebook non o podes facer. Pois gústame porque este papel é gordiño, pero ten baixa gramaxe, entón me aguanta ben cando leo. Cosas de impresor. Cosas de pois iso, pero é algo que facemos todos, vale, eu sei poñer nomes, non? Pero nada máis. No, que te iba a comentar? Xa se me foi o santo. Bueno, pois, algunha pregunta máis? Sí, algunha preguntiña máis? Si xa nos estamos estendendo terriblemente. Mira, promocionar con os clubs de lectores que hai por todo o país, o mellor a intentar chegar aí non aos colexios, porque xa sabemos que é unha cousa distinta, pero os clubs de lectores, que hai xente moi interesada en. En ler e en formar lectores, e que aquí temos un exemplo moi claro, de formar un club de lectura que funciona de maravilla, que está facendo un traballo excepcional cos nenos pequenos, está formando os lectores cunha calidade extraordinaria, e hai xente maior lendo tamén. Bueno, esta semana hai un montón de actividades. Empresas como a vosa, que felicito vos, paréceme que sois moi valientes nestes tempos, Kamikaze. Arriscarse a facer o que estades facendo e facelo tamén. Pois, ao mellor, igual que facedes con esas 10 librerías que coidades, pois tratar de achegarse ao mellor eses clubs de lectores que hai por todo o país, non son moitos, pero hai algúns. Sí, é un... Porque é unha maneira de chegar a un moitos xeito, sitios, sí, de feito fai 2 semanas hubo, o que pasa que son máis ben clubs de lectores dos institutos. No, pero Por eso te digo que tamén hai outros. Hai menos Había que localizalos, porque a cuestión que hai veces que non. O problema moitas veces é localizar, porque hai cousas que nos parecen moi básicas, non? Por exemplo, localizar pois os mails de todos os institutos de secundaria de Galiza para poder mandar un boletín de novidades. A veces é complicado, sobre todo porque para acceder a esos datos tens que ir á páxina da Xunta, e a páxina da Xunta, o diseño de antes era horrible, o rediseño peor ainda, entón, pois claro, a veces atopar pois clubes de lectura en Galiza e enderezo de correo electrónico pois podeche levar Sí, claro, hai que facer. Moitas veces vas recopilando de pois o que acabas de comentar tú agora, pois na feira de Coruña che comentan, estás 10 días e che vai comentando a xente: "Ah, pois eu estou nun club de lectura de tal", vas anotando e tal, pero Sí, máis ou menos fomos tirando así a través de, por exemplo, a xente que coñeces nas feiras, de profesores que se te achegan, que invitan a ir ao instituto ou tal. Pouco a pouco, tampouco temos capacidade de tempo para facelo todo porque é complexo. Pero sí, é un punto interesante a mirar, e non sei, indagar a ver se atopamos os clubes de lectura. Pero si é mellor, o que falamos antes, igual que dos suscriptores, igual que xente como profesores que apostan por un libro, e que tes de man e dis: "Pois tamén sacamos este", que é mellor ter pouca xente que realmente se interese polo teu traballo que 100.000 que ten, que sei, que colle un libro e non se volven interesar por el ou que xa nin te fan perder o tempo. Entón, pero sí, habrá que buscar os clubes de lectura. Non sabía que... Eu pensei que había máis ben, porque eu teño un listado bastante grande, teño 90 clubes, pero todos pertencen a institutos ou así. No, pero hai nos anos tamén. Son consciente de que hai en Ourense, en Santiago, aquí hai un que funciona moi ben, que é extraordinario. Despois, outra cousa que comentaba o plan lector nos institutos, é unha lei que se dio agora, e que se se fai ben será extraordinario, porque é que o que pasa que é difícil de artellar e depende bastante das persoas que estén dispostas a levarlo a cabo. Pero, de alguna maneira, en principio é unha recomendación para que haxa unha hora de lectura semanal, como mínimo. No instituto no que eu estou, empeza este mes, precisamente. Puxémonos co tema e fomos capaces de artellar no horario unha hora semanal para que os rapaces, hai un carro con libros, e aparte xa saben o día que van ter que lles toca ler, e os rapaces van ler libremente o que queiran. Tamén poden traerlo da casa. Sí. E que máis? Como? Porque así O objetivo é que lean. Entón, primeiro, mellor hai que incentivalos, motivalos, poñerlle un carro con libros, pero tamén que eles lean o que queiran. Non é nada imposto por un profesor de lingua ou de galego que lle tes que ler isto. E iso é interesante. Pero teñen que ler nesa hora, ou neses 45 minutos, os rapaces É que me comentaba precisamente outro día un profesor de instituto que xa teño implantado e me decía, é que claro, hai algún que me di: "Pero podo estudiar entón?". En plan: "No, hora de lectura, pero estou lendo, porque estou estudiando". Entón, claro, hai xente que quería aproveitar para estudiar, fan os deberes aquí, en plan: "No, é hora de lectura". No, teñen que ler Claro, pero literatura da que queiran. Xa buscan ese oco para intentar tafarse como sexa. Sí. E os rapaces entran por aí, porque no Sí, entran, sí. no noso colexio leva 6 anos implantado. E faise todos os días, 20 minutos todos os días, despois do recreo. Ao principio costou un poquinho de traballo, porque os rapaces cuando estaban, facían esas cosas, sí, estou estudiando matemáticas, teño un control despois, ¿no? Pero despois, pouco a pouco, van collendo, bueno, as seccións, claro, a finalidade é que siguen nesa dinámica e gusta esa tamén. Sí, porque ao fin e ao cabo, supoño que todos os que estamos aquí leen por placer, ler realmente é un placer. Por que alguén rechaza algo que dá placer, non? Hai que analizar eses motivos, porque se bota unha película que lles gusta na tele, quedan mirando, non digamos, non vou mirar. Pois un libro te pode gustar. A cuestión é que a película, esa gran diferencia, e non tens que facer nada, non tens máis que sentarte, te entra polos ollos e capta a túa atención. Os libros tamén captan a atención, por eso nós, por exemplo, procuramos traballar moito ca imaxe, ca portada, igual que con publiquei, algo que te chama a atención, que te faga coller o libro e darle a volta e dicir de que vai isto. Porque claro, o libro hai que collelo, hai que abrilo, hai que empezar a ler. Entón, cando lees unha ou dúas páxinas, sí te pode captar. Non é como a película que pasas por aí, quedas así mirando pa tele e xa quedaches enganchado nun voo. Entón, claro, ese pequeno paso, eso que parece unha tontería, é o que hai que conseguir, e quizáis con iso sexa importante, porque, claro, chegas aí, pois, teño que ler un libro, teño aquí, pois, empezo a Hai que formar lectores, hai que formalos, os rapaces que vexan na lectura un placer, porque realmente é un placer. Pasa que no mundo do ensino xa hai moitos problemas e hai nenos que están na ESO que non saben ler, ou si saben ler pero non entenden en absoluto o que están lendo. Entón refugan o ler porque non... É verdad, todo o que te resulta Entón, claro, é un proceso que hai que traballalo, pero vemos que cando isto funciona, os rapaces se enganchan, incluso eses que si la vean que len mal, acaban enganchándose e acaban collendo placer con a lectura. Pero bueno, temos que darlle unha É como volta. só dicís, ainda que quede mal, xa, a culpa sempre dos pais. Porque eu sei de xente que levan, porque os vexo, e coñezo algún caso en particular, collen o seu fillo unha vez a semana ou cada 2 semanas, van á librería e di: "Colle o libro que queiras". O rapaz está mirando: "Ah, me gusta isto", e mercan o libro. Porque está acostumbrado, e vai no ler, ou se non, axudan a lelo, e fan que ir á librería non sexa. Que outro día me comentou unha amiga, isto é un caso verídico, ela é de Ribeira, entón ten un par de amigos de Ribeira que dixeron: "Imos a Compostela, que queremos mercar unhas cousas". Entón, bueno, iso era: "Espera un momento, vinde comigo que quero mercar un libro". Dixeron, entón, bueno, entraron nunha librería, os tipos: "Hostia, pois vámonos de aquí, que este sitio dame un pouco menos que medo, sabes?". En plan, xeron, sí, saíron pa fora, me deixaron a min dentro, buscando libros por ali. Xen, como se, non sei, se foran caer arriba ou... E dixen: "Pero non", e dixen: "Non, que non, a mí me dixeron que nunca leran un libro, que a lo mellor algún que te mandaron así un A guía telefónica é o único libro que hai en moitas casas. Sí. Ah, pero bueno, o único material impreso, non? A mí me ten pasado feiras, non? De, pois, estar no, por exemplo, a Feira de Coruña, que fan nos xardíns este está na rúa esta. Claro, é a pé de rúa, non é un sitio que tes que ir a propósito. Por iso a Feira de Coruña é a feira na que vas máis se ven, porque hai moitísima xente de paso. Pasa moitísima xente, entón, algún pica. E ves reaccións que a min é que, non sei, se me dan ganas de chorar ou me dan ganas de coller o libro máis gordo que teño que dar a cabeza. Tiñamos Ao pai unha do lista, sí. Sí, de un neno que vai, que mira un libro porque chama atención e di: "Mamá, mamá, cómprame isto". E a contestación: "Vouche comprar unha hostia". Así, Sí, para un rapaz que pide un libro, no, logo velado seguro que lo merca. Claro, e moitas veces cando ves que, pues, é un libro de, bueno, tampouco é por decir, bueno, a mellor non ten capacidade económica para mercar un libro tal, porque un libro caro, moitas veces é un libro baratiño, pequeno, que sexa que dan ganas de regalarlo moitas veces, son: "Mira, chaval, toma", pero non, claro, esa clase de nenos, si xa desde pequenos de cortas os poucos impulsos que van a ter de coller un libro, de mercar un libro, porque, inda que sexa porque lle chama atención a portada, e o mellor despois non empeza a ler e non o lee, pero un libro sí, non? Entón, pois, Pero se lle quitas a oportunidade... Se ten na casa tarde ou temprano, claro. Pero sí tiñamos unha lista bastante simpática de xente que dicía: "Oh, está en galego", o sea, que, sabes, me contan para animar, chega en plan, si fora morder, eh. Sí, bueno, en Coruña. Sí. A mí facía gracia, ya intentaba clavar, non? Porque algunha decía: "Ah, que galego, ah, que", como unha dicía: "Non, galego, que en galego me mareo". Sí, me mareo. Me mareo. Sí. Outra dicía: "No, sou galego, tal". Entón lle dicía: "Ah, non es galega logo, tal". "Sí", lerás en galego. Eu tamén se deu o caso contrario, pois, dúas ou tres ocasións, polo menos, un rapaz que estivo aí collendo o libro, tal, dixo: "Ah, pois, voume levar o libro", tal, non sei. Pero o rapaz se veía que era madrileño, dixo, Pero es madrileño, ti entendes algo? No, pero o meu pai é galego, eu teño un dicionario ali, vamos xa. Que forza de vontade, digo, eu non o faría, sinceramente. Eu dixe, ostra, é outra xente que galega, e non, que non entendo. Pero Bueno, eu cheguei moi tarde, nada, non pero chegou. Pude escutarvos, pero vin pensando que xa non estabades aquí, pero dixen, por si está. Non quero saber que era. Vine a felicitarvos porque o traballo no que vos metedes realmente é moi importante para este país. É un país que hasta hai pouco era analfabeto na súa propia lingua, e aínda que xa levamos bueno, coa lei de normalización lingüística desde o 83, aínda queda moito por facer. E este campo voso pois estaba sin traballar. Entón, creo que merecedes felicitacións e parabéns e todo o apoio do mundo. Vexo aí para nenos frikis, para adultos enxendros, para mentes enfermas. Sí. Hai que chamar a atención de alguma maneira. Eu, según vai pasando o tempo, vai cambiando de necesidades. Eu teño necesidade de, como avó, de poder meter aos meus netos na lectura e nos contos e así. Entón, eu pensei xa hai moito tempo en que había un tipo de libro que nunca se fixo, que é os libros para que os avós lle lean os nenos. Libros, bueno, 14 letras ou máis, o sea, Para que vexa Para que o avó non E claro, hai nenos de 5 anos que aínda non len eles, non? Pero encántalle que lle conten contos e facer unha selección boa de contos para que os avós lle lean os nenos, creo que sería, bueno, pois Apúntate máis contos extraños para que che lea o avó. Non é unha mala idea. Contos extraños para que che lea o avó. Sí, esto es un hábito. Pois sí, pois o vamos a sacar, sí. Xa vedes como é o noso traballo editorial. Parasitamos as ideas dos demais. O gran problema sempre é a distribución. Pero aquí como Temos dúas distribuidoras. No, hai os, como se chama? Os clubes jubilados. Están ali todos. Como ahora non hai obras, Pero sabedes unha cousa tamén, que nos fogares da xente maior, nos asilos, como terapia, lenlle cousas infantís a xente maior que está e ten un éxito extraordinario. Porque volven á infancia esa xente e síntense felices. A todo o mundo ve feliz oye conta un conto. Bueno, eu outro día en Espazo Lectura que fomos cos nenos, eu dime conta que estaba casi como babando, eh? Eu quedei, dixen, bueno, unha cara de tonta, eu misma, rindo, digo, pero Dios mío, como si fose de 3 anos. Pero a xente maior, o que dice Xulián non é. Como é o nome, Xuliano? Si, se o sacamos, polo menos que non sexa idea nosa, Xuliano, non? Xulián Maure. Eh? Maure, Xulián Maure. Mauri. Maure. Mauri. Vale. Así dixemos, non plaxamos. O día que sai voltamos e dicimos, Bueno, si fracasa a idea, non me va a culpa. No, idea, fracasar, se sai xa non é un fracaso. Eso xa é un logro. Foi colega voso, Foi pioneiro neste país. Editor, Tamén. sabe de faz. E sobreviviu, bueno, eso danos. Bueno, Sigue aí, non, é dicir, non acabaron. Ainda non nacerades vos, o sea que non. Bueno, eu xa teño miña edade, eh? Parece que non. Bueno, moi ben. Moi ben. Pois moitas gracias. Moito éxito Nada, e parabéns. Ah, deixámonos ir a cidade. E que teñades moitos éxitos. Eso é.